Finalmente, o xuízo ao Chicle, único acusado pola morte de Diana Quer, iniciarase o 29 de outubro. A data foi decretada pola sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña, con sede en Santiago. A mesma na que se produciu tamén o xuízo contra el, polo intento de rapto dunha moza en Boiro, en abril pasado. A Buín, que será xulgado por un xurado popular, deberá responder polos delitos de asasinato, agresión sexual e detención ilegal. No auto feito público polo Tribunal de Xustiza de Galicia establécese como feitos xudiciables sobre os que deberá versar o xuízo oral que o acusado presuntamente abordou a vítima durante a madrugada do 22 de agosto de 2016, cando esta se dirixía de volta á súa casa polo Paseo da Areal, na Pobra, introducindo a forza no maleteiro do seu coche, onde a suxeitou cunhas bridas e a amordazou. Das dilixencias practicadas tamén se desprende que o sospeitoso tirou o móvil da moza cando cruzaba a ponte sobre a ría, situado á altura de Taragoña. No auto tamén se revela que foi na nave abandonada de Asados onde o Chicle tivo supostamente atada e sometida a Diana, e onde finalmente a violou. Para ocultar os feitos, esganouna e tirou o seu corpo a un pozo, lugar ao que volveu pasados uns días para lastralo e impedir deste xeito que viñera á superficie. O Alto Tribunal Provincial tamén establece como feito xustificable que o acusado recoñecese pola súa propia vontade, unha vez detido, ter matado a vítima, un feito indispensable para poder recuperar posteriormente o corpo de Diana. A Fiscalía pide para o Chicle prisión permanente revisable polo delito de asasinato, 20 anos de prisión e inhabilitación absoluta polo delito de detención ilegal, e 12 polo de agresión sexual, ademais de reclamarlle unha indemnización para a familia Quer de preto dos 300.000 euros.